A Comisión de Urbanismo aprobou esta mañá o proxecto de urbanización do polígono comercial de Ovao. Neste plan distínguense tres partes: unha interior coa distribución das zonas verdes e das prazas de aparcamento, unha relacionada coa conexión coa rede eléctrica e unha exterior coa construción dunha nova rotonda no extremo norte do polígono, que sería a que uniría os accesos coa estrada de Vilagarcía, co vial de servicio, coa conexión ás diferentes saídas e que ten como punto máis interesante, dende o noso punto de vista, pois a construcción de unha nova rotonda que precisamente foi unha, non quería decir imposición, pero un requisito da Axencia de Infraestructuras Galegas, a construcción desta nova rotonda. Aínda que o Concello ten agora que someter o proxecto de urbanización á exposición pública por un prazo dun mes e solicitar os informes pertinentes, a concelleira de Urbanismo anunciou que o polígono comercial de Ovao podería comezar a construírse antes de que remate este ano. Como este polígono xa ten autorización comercial, xa ten a ACA, unha vez que a exposición pública finalice e que os informes estén todos correctos e non haxa ningún problema, nos poderían xa solicitar xa as licencias correspondientes de edificación e demais para comezar a construir tan axiña como os propietarios desexen, non? O novo polígono de Ovao estará dividido en dúas partes e contará cun terreo de case 30.000 metros cadrados e con 462 prazas de aparcamento.